Vou ca saudade a de Eduardo Lourenço. Eduardo Lourenço encontrou o problema na saudade e é moi próximo, fala dun relato, un relato compensador dun pobo, como por exemplo Portugal, que foi un pobo que destruiu outras culturas. Tivo as colonias e destruiu linguas, culturas e todo isto. Daquela crea un relato compensador. E hai como unha nostalgia daquel poder que tiveron, pero que ignora que aquel poder destruiu outros povos. Que isto eu teño falado moito con xente que hai que mirar a Portugal, o Día da Hispanidade non, pero o Día de Portugal celebramos todo, porque nós somos de Galicia, somos moi de Portugal, e dixo, a ver, esas colonias tampouco non é que chegou ali, mira, por favor, podemos pasar, que sei, volvedevos cristiáns e empezade a falar portugués, e os outros dixeron, pois veña, va, sí. Senón que foi realmente un pobo que destruiu moito. E crean o relato compensador. E incluso romantizan aquilo que se destruiu, que destruiu o propio pobo. Ben, así, explicado en cutre. Existe ese concepto de nostalgia colonial. E a nostalgia colonial tamén se dá nas colonias. A nostalgia do que fomos, pero que xa non podemos ser, porque non houbo continuidade aí. Se eu traio isto a Galicia, a cousa que se me ocorre a min, isto non dixo ninguén, vou non dicir eu. Habería unha especie de nostalgia colonial do que fomos, pero, en certo modo, aquí sí que houbo a saudade suficiente para ser resistencia e que todo isto estea vivo. Pero as élites, esa nova burguesía, eu estou falando de Galicia que non foi unha colonia como estoutras onde si están descritas estas cousas, pero tentar traelo. Aquilo que fomos, non? Quedaríamos un pouco no relato. E se o pensas, hoxe, seguimos, o que digo eu, desgastando a xeración nós, as irmandades da fala, e traémolos e colocamos o actual. Hai un pouco disto que chaman patrimonio, facelo patrimonio, pero o patrimonio moitas veces non é algo vivo, é algo que está musealizado. E parece que podemos caer niso. Quizás a nosa saudade dese nun problema que é similar, pero que ten outra forma. E parece que, por exemplo, Castelao dixo a tradición é a eternidade. E quedamos con iso. Usamos a frase unha e outra vez, ou se aínda somos é por obra e gracia do idioma, citamos a Castelao, poñemos a camiseta, facemos unha homenaxe, sí, foi o ano Castelao, e celebramos cousas, mas só desde o desgaste. E aquí entra o que dixo eu, a filosofía, ese carácter filosófico. Non lle damos continuidade. Non hai saudade, no sentido filosófico e político incluso, suficiente para darlle continuidade. Sostelo aí, pero non no presente, sen a potencia creadora do presente. E eu, isto todo estou no dicindo eu, porque me dá a gana, penso que hai un pouco disto. Incluso temos sempre en Galiza, non? Mas ninguén parece que colleu ese legado e continuou, xa non ao mellor desde o punto de vista político,
mais si filosófico. Porque, entre tanto, teñamos o pensamento e o evolucionemos e miremos hoxe e atopemos, non, esas fallas. E o pensamento vivo tamén mantería a cultura e a tradición viva, hoxe no presente, sin que emane do pasado nin se albisque no porvir. Mais eu creo que hai moito en Galicia de emana do pasado, estou sempre unha e outra vez co do pasado, co desexo dun futuro, sen unha acción real e transformadora hoxe. Enunciei eu así para min. Hai unha nostalgia que mira cara atrás para compensar a impotencia no presente. Unha impotencia que é real e material, porque cando escoitamos porque España, España, mais somos España. Isto é unha realidade. Pero como se non o quixésemos ver? Eu no ensino, cando eu dixen, o profesorado, falo os 2011 e 2012 que se falaba disto, o profesorado en Galicia non pode ser autoridade do Estado español. Bueno, tal, sí, a impotencia do presente. O máis fácil é que estamos enxertados, porque é así, que nos dean todo o que se lle dá a España. Pero temos unha estreleira e falamos de anticolonialismo, antiimperialismo e todo. En un relato que corresponde bastante á nostalgia. Eu sigo pensando no que un día Galicia foi, pero no presente non hai acción transformadora, déixome levar. Algo así. E hai, anotei no eu, unha forma de saudade que mantén viva a continuidade. Que se cadra desde a impotencia, si que teria que facer isto que eu digo. Pensamento galego hoxe. Non para a independencia, nin para unha soberanía económica e política, que eu vexo imposible, e sobre todo nun mundo global, pero sí para unha soberanía cultural. Isto sería tamén transformador para a lingua. Este pensamento pensouse en Galicia, pensouse en galego e pensouse para a nosa terra e para o noso país. E xa sería transformador a nivel lingüístico. Unha soberanía lingüística na fala. E aquí tamén entra a nostalgia colonial. Que agora as matemáticas sean en galego, mas sí. É unha loita entre bilingüismo armónico, é un movimento de normalización que tamén se move moito nesa, opinión miña sempre, nesa nostalgia colonial, o que fomos, o que... Mais que ao mellor non toma medidas transformadoras de espazos onde se fala galego, porque é o natural, é normal. E esta política institucional do bilingüismo armónico é efectiva. É efectiva porque se sostén nunha realidade política. E a outra, para min, sostense nesa nostalgia colonial. Nunha saudade do nihilismo actual. Non se pode facer nada, pero imos facer cousas. E ningunha resulta transformadora. E os resultados témolos aí. Sí, algo así. Sería ese especie de patrimonio. Anotei eu para min. Un pobo perde a saudade filosófico-política, porque deixa de habitar a súa tradición. E simplemente a admira. Ai, isto noso, isto que bonito. Pero non a habita. Non hai a saudade para... Simplemente, que ademais é ese tema ontolóxico. Eu nacín aquí, e isto para min é o natural. Se volvo traer a Gadamer, que Gadamer dialoga perfectamente con Castelao, el diría a tradición.
daquela a nosa cultura común, é unha autoridade. E cando eu a recoñezo como autoridade, non tomo partido na súa defensa. Ese partido na súa defensa tamén corresponde ao que eu agora me dou a miña gana de chamarlle o nihilista actual, que é unha persoa que ten valores. E tamén en Galicia ten eses valores do que é noso e sabe como se fai, pero non ten capacidade de vivir neses valores. É ademais unha sociedade da validación, da proxección, e parece que na xente non se conforma con xuntarse con outras persoas. Eu uso moitas veces o exemplo do Antroido, e sair correr o Antroido 10, 12 persoas que son os meus valores e eu vivo así. Senón que precisan facer un reel sobre o Antroido daqui, da colá, e entran outra vez en musealizalo todo. Adorar o noso, comprender a importancia, pero non facer o que di Castelao. Que a min cádrame con todo, non? Esa potencia vital de Spinoza, o que tamén dixo Gadamer, é mesmo o acto aristotélico. E o tempo, o momento presente, é a acción que eu tomo nel. Por exemplo, ir correr o Antroido. Ou xuntarme cunhas poucas persoas e vivir a nosa música, o noso baile, contar un conto e incluso o pensamento vivo, cando dialogamos sobre a nosa vida corriente, non cosmopolita, porque non o somos. Nin que vivas na Coruña, nin en Vigo, nin en Compostela. Non és cosmopolita nese sentido moderno. Unha modernidade tamén moi performativa. Porque o noso territorio non dá para iso. Eu creo que aquí, en Galicia, temos un pensamento galego que nos dá, como dixo eu, a crise da saudade pode explicar a crise mundial. Eu sempre o digo, Galicia é un lugar maravilloso para cuestionar todas as cousas humanas e existenciais. E falar de ontoloxía. Porque estamos un pouco divididos entre persoas como a min, que tardamos moito en ver a dimensión política de todo isto, porque simplemente é a túa vida. Que aquí é onde eu digo eu, a min estádesme rompendo a miña existencia e a miña acción presente de querer vivir así, porque todo o tempo está descollendo aquilo que para min é vida e facendo cousas, sí, que se proxectan. Eu, como esa parte de galegas que o vive dunha forma tan natural, ontolóxica e do acto presente, o meu presente como a continuidade, un presente saudoso no sentido filosófico, e sinto que todo iso que se fai, digo, non, a min non me fai sentido, porque, sabes, a veces dices, é tanta cousa, pero isto é o normal. E esta frase de isto é o normal, que a min a veces mesmo me doe, digo, por que tes que facer iso? Por que tes que... Sí. Pois non me sinto... podemos volver a Fanon unha e outra vez. Non sinto que a min me representes ti, non és a voz do pobo. Maldita burguesía, nova burguesía. Non falas desde onde eu falo. Desde esa eternidade. Saudosa. Saudosa mesmo nun sentido político, que sería a base política de a sociedade funcionando sen necesidade desa outra política institucional que todo, sí, o regula. Bueno, eu creo que se entende. E ese sería tamén, pois sería o noso relato compensatorio tamén.
esa nostalgia colonial. E agora ves, da xeración nosa hoxe dis, se realmente buscábamos esa soberanía material do pobo, cal foi o movimento que seguiu a xeración nós? Cal foi a seguinte xeración? Quen serían, pois, do franquismo aquí, esas persoas que todo o que fixeron ten ese peso da xeración nós, das Irmandades da Fala ou desas persoas do Rexurdimento, non? Como quizáis ese primeiro chanzo onde Galicia se ergue, cales foron? Ou está fragmentado e tens que empezar a falar de fulanita, outro, tal, aquela persoa, como falo eu, non? Pexegueiro, que colle case un pouco a herdanza de Risco e saca aquela revista infantil, non? Feita por crianzas para crianzas, unha semente de verdade, unha nova xeración que Pexegueiro faría algo moi de Castelao, que é que as crianzas hoxe estivesen creando, estivesen contando como habitan Galicia unhas para as outras, non para proxetalo a ningún sitio. Pois en Galicia faltanos isto. E isto faltanos en Galicia porque está faltando a nivel mundial. A única diferencia en culturas como a nosa é que é un impacto maior. A perda de falantes é un indicador desa perda de saudade, desa perda de acción no presente, de continuidade dese pasado e ese futuro, como algo que só acontece hoxe no presente, cando facemos hoxe.